Estas rúas aínda conservan a pegada da comunidade xudea que habitou Monforte de Lemos desde o século X. Desde entón, aquí houbo un barrio xudeo onde se agrupaban os elementos comunais propios dunha alxama. Temos bastantes vestixios da presencia dos xudeos na cidade do Cabe. En concreto temos, tanto na muralla como na torre do homenaxe, os signos lapidarios que mostran a estela de Salomón, de 5 puntas. Despois temos, na maioría do barrio do casco histórico, temos taboeiros, que é onde se facía o tráfico comercial. Das a entender que dentro estaban os comerciantes e fora estaban as persoas que compraban. Entonces, o medio, o mostrador, por así decirlo, eran esos taboeiros. Tamén a historia do nome das rúas, como a falagueira, zapatería ou pascadería, que denotan algúns dos oficios que ocupaban a comunidade sefardí. Entón, a historia e motivación das viaxes que o pobo xudeo fixo ao longo dos séculos é o tema da exposición que acolle a Casa da Cultura Lois Pereiro de Monforte, unha mostra cedida pola Biblioteca Nacional de Israel a todas as cidades pertencentes á rede de xuderías de España, a que Monforte pertence desde hai anos. Trátase de 7 paneis, 6 deles con fotografías, que son un total de 24 fotografías, que recorren o percorrido que fixeron os xudeos a través da historia. A exposición estará aberta ao público ata o vindeiro 8 de abril.